Esta mañá entregarose os premios do concurso Máis que Tapas de Arousa Norte, do que resultou gañador o restaurante El Gourmet de Alján de Ribeira. A tapa denominada Tartar de Chipirón con percebe falso alioli do restaurante El Gourmet de Alján de Ribeira resultou a gañadora do concurso Máis que Tapas da Máin Comunidade de Arousa Norte o vicepresidente da entidade alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, presentou unha rolda de prensa de liberación do xurado de expertos que otorgaron o segundo premio ao Curraldo Marqués de Rianxo pola proposta Café con Churros e o terceiro premio ao restaurante No Gira pola tapa Homenase ao Salazón. A rolda de prensa que tivo lugar no restaurante El Gourmet de Alján tamén asistiron o concelleiro de Ribeira, Emilio Pérez, e a serente de Arousa Norte, Marius Aledo. Durante a súa intervención, Adolfo Muñoz agradeceu o traballo creativo de elaboración de todos os equipos de cociña dos restaurantes que participaron nesta terceira edición do concurso Máis que Tapas. Moitas gracias aos establecementos porque eh, deron o, o mellor de sí con novas propostas, eh, propostas interesantísimas, eh, levaron un consumo de máis de 3.100 eh, eh, tapas neste, neste, neste período, neste concurso, máis que o ano anterior, ou seja, que é unha iniciativa que entendemos que se vai ir consolidando e que buscaremos de que ano a ano pois, vai mellorando. Non? Eh, o concurso implica, evidentemente, sempre uns premios. Eh, eu quero saudar tamén especialmente os establecementos que repiten que detrás da primeira ven a segunda e continúan pois, apostando por este concurso. Que é de agradecer tamén que non só proben a primeira vez, sino que tamén se impliquen de, nunha segunda volta. Non é importante. Os tres premios, evidentemente, son hai que dalos, de alguma maneira está así establecido o concurso, pero creo que en xeral é a gastronomía da zona, é a Rousa Norte, que se sinte privilexiada de que haxa tan boas e tantas propostas na nosa comarca e que, e que de alguma maneira sexan así potenciadas. Non? O vicepresidente de Arousa Norte valorou especialmente a alta participación neste evento propio de Arousa Norte, xa que se consumiron 3.117 tapas, o que o levou a ser o ano de maior participación, xa que o pasado ano foran alrededor de 2.700. A serente de Arousa Norte lembrou que este concurso ten dúas modalidades de premios, uns que conceden un xurado de expertos e outro que concede o público en xeral a través das súas votacións depositadas nos establecementos hostaleiros. Neste senso, Barú Saledo destacou que a tapa máis votada polo público foi Estrela de Arousa do restaurante Estrella de Mar de Boiro. Pouco máis agradecer os 29 establecementos que participaron este ano e tamén ao xurado profesional, porque gracias a eles hoxe podemos entregar pois, os premios do xurado profesional, que son tres tipos de premio, e tamén, eh, tamén agradecer a xente que consumiu as tapas e que vai de, lle dar un premio máis que o premio do voto popular pois, é a tapa que máis valoraron pois, os consumidores. O diploma máis un bono de 100 euros para o local que foi e a tapa que foi máis valorada polos consumidores que o Estrella de Mar coa súa tapa Estrela da Lousa. Os premios concedidos polo xurado de expertos están dotados con 500 euros, o primeiro con 300 euros, o segundo é con 200 euros o terceiro. O premio que concedeu o público consiste nun bono de 100 euros para gastar no comercio local de Arousa Norte. Durante a rolda de prensa tamén se sortearon dous bonos de turismo cultural entre o público participante valorados en 220 euros cada un, que corresponderon a Elisa Torrado Rodríguez e Martín González Rodríguez.